Nesta parcela de Lavañou está a piques de perpetrarse a volta do urbanismo do pelotazo que tamén coñecemos na Coruña. Aquí está prevista a construción de diferentes torres de pisos, máis de 300 vivendas que se organizan en ata 13 andares. A Marea Atlántica está en contra deste modelo urbano que xa tanto perxuízo ten causado a cidade, sobre todo cando sabemos que a Coruña do que adolece realmente é de espazos libres, espazos abertos, zonas verdes e medidas, eso sí, que poñan freo á súa galopante dos alugueres. O que sí apoiamos é a moción que presenta a Asociación de Veciños, que se defenderá no vindeiro pleno e que solicita tres cuestións moi básicas. A primeira é que o proxecto se someta a unha avaliación ambiental completa e rigurosa que estudie realmente as consecuencias que ten para este lugar. En segundo lugar, que se suspendan as licencias, a concesión de licencias neste sitio, mentres se estudia a modificación do plan xeral e cun obxectivo moi claro, e é protexer esta zona, protexer o borde litoral e buscar unha cidade que ofreza calidade de vida aos seus habitantes. Eu, como a Marea Atlántica, non podemos máis que estar de acordo con esta perspectiva.